tiñamos dende o bolo tiñamos claro desde o principio que o que necesitamos é axuda, entón, como eles vendín, a adega foi a única asociación que chamou a nosa porta para ofrecer a súa axuda, entón, o bolo tamén foi. No bolo tamén metemos uns lugares onde actuar, pero son moi difíciles de acceder a eles, entón din que voluntariado aí non se pode meter. Pero temos outros que Belén dixo que ao mellor había máis fines de semana e que tamén no bolo tamén se vai a facer actuacións en outros sitios que non sexan eses de fácil acceso. Pero, igual que din o resto dos meus compañeiros, sí que temos zonas nas que necesitamos axuda. O sea, isto xa non é nin... hai que deixar a política a un lado, e quen nos queira axudar, benvido será aos nosos concellos.